Pepe Carballude vén de sacar en Xerais un libro titulado A vida diaria dos romanos que pretende achegar a xente nova pois como, bueno, digamos que facer unha viaxe no tempo, non? O que era a Roma clásica e descubrir pois como vivían os seus habitantes, dende a familia, a educación, os pasatempos, como vestían ou mesmo a religión. Inclúe tamén algunhas digamos que para coñecer as pegadas que a propia Roma ou que a propia vida dos romanos deixou aquí na nosa terra, por exemplo, pois moi pretiño do barco de Valdeorras, as Médulas eran unhas minas de onde saíron para Roma pois miles de quilos de ouro, por exemplo. Fálanos tamén ao final de palabras que os rapaces deben coñecer alrededor desta temática, como pode ser pois, o Campo de Marte ou as Guerras Púnicas, a República. Bueno, un xeito de que os rapaces se acheguen a como era a vida diaria dos romanos.